me interesou a mí quedamos moito. con ganas de probar o airbag. A ver, imos aquí para diante Dos para que se nos vexa ben, motoristas. que nas casas queremos que aprendades. Antes de nada, antes de ver o funcionamento, prezo, que nos interesa o prezo. Cando falamos de seguridade non hai cousas caras, de verdade. E isto mirade que protección, pero o prezo. O prezo, este chaleco costa menos de 300 euros. E, ollo, é unha prenda fabricada en España, Veña. homologada, perfectamente. Que salva a vida, vaya. Hai nos máis sofisticados, pero por menos de 300 euros que nos poda salvar a vida... E isto iría circulando na miña moto con isto. Claro, este cable iría acoplado na moto. No caso de que nos baixemos sin querer, é elástico. Ti avísame, que eu asústome. Vale. No caso de que vayamos botarnos fora ca moto, isto chamase como o cable del hombre al agua no tema da moto acuática. Entonces, tú vas tan tranquilo, conducindo, e tes un golpe, estás preparado. A ver, veña. Fai moito ruido? Non fai tanto impacto. Pois mira o que lle vai pasar a David. A ver, todos a ver se nos atentos. vai ben. Vale, veña, va. Mira que maravilla. Hinchouse, pero en cuestión de un microsegundo. Mirade se puxo que duro. maravilla. Isto ata o cuello, verdad? Porque aquí non teño casco. Casco Claro. evita que teñamos un esguince cervical. Mira, vedes? E ahora xa lle podemos pegar aí patadas que non é David, estou notando aquí algo frío, que entendo que son as bomboniñas Esa que é se a dispararon. bombonita. Mira que frío está aquí. Sí. Mira que frío está aquí. Non son eu. No. Non me foi mal. Pois mirai, todo o que vedes así deste color amarelo, isto está hinchado en menos de un segundo e activouse e podenos proteger moitas partes vitais Non o vou do facer corpo. aquí agora, pero imaginadevos, compañeros, voume tirar un pouco chan. Imaginadevos, claro, isto obviamente Claro. rebotas. Aí está. Vou dicir un programa de televisión, bueno, non vou dicir que non é desta casa, así que non o vou dicir, pero efectivamente protéxete dese supergolpe que son golpes que nun segundo perde a vida. Exactamente. Menos de 300 euros. Menos de 300 euros e bon chaleco. A mí Pois- justame, eu xa me convenciches. No, isto eu vexo esencial, por suposto Toca, que sí, mira. No, eu toco. Mira isto, frío. Sí, E pasa? algún dirá, ostri, pero rearmar isto. Perdón, sí, rápidamente. O chaleque é solo dun uso. Non. Podemos mercar o chaleque e estas bombonas son, é verdade, Estas rápidamente. bombonitas de 8 euros, collemos, volvemos a rearmar e xa temos o chaleco para outro. E volve a funcionar. Exactamente. Non é só dun uso, senón de varios. Esperemos que non, pero ollo, non se tira. Sí. Veña. Pois explicado. estupendo, este chaleco máis que recomendable. Queremos seguir falando de outros temas contigo, David, porque, claro, cada vez vemos máis novas de condutores kamikazes. E se non, mirade para este titular.